Memorias dun neno labrego, de Xosé Neira Vilas, é unha novela que narra a infancia de Balbino, un rapaz do rural galego pobre e sensible que medra nun ambiente marcado pola dureza da vida labrega, a autoridade dos adultos e as inxustizas sociais. A historia está contada en primeira persoa polo propio Balbino, que escribe nun caderno os seus pensamentos, sentimentos e lembranzas. Balbino vive nunha aldea xunto á súa familia. O seu pai é autoritario e estrito, e a súa nai, en cambio, é unha figura agarimosa e comprensiva. A vida na casa está marcada polo traballo no campo, pola obediencia e polo respecto ás normas impostas polos maiores. Desde pequeno, Balbino sente que non encaixa, pensa máis do que fala, cuestiona o que ve e soña cun mundo diferente. Na escola tamén sofre. O mestre é severo e os compañeiros rinse del por ser diferente. A educación que recibe está baseada no castigo e na repetición, e non na comprensión nin na creatividade. Balbino sinte vergoña e frustración, pero tamén rabia e desexo de fuxir desa realidade. Ao longo do libro, Balbino vai relatando episodios que marcan a súa vida. A morte dun ser querido, a emigración dun amigo, a discriminación por ser pobre ou as súas reflexións sobre Deus, a morte e a liberdade. Todo isto faino desde unha perspectiva de neno, pero con moita profundidade e sensibilidade. O libro remata cun sentimento de tristura e impotencia. Balbino entende que, polo feito de ser un neno labrego, a sociedade non lle concede voz nin valor. Porén, a súa escritura é un acto de resistencia, a maneira de facerse visible nun mundo que o ignora.